Señoras, señores, ¿qué tal? ¿Cómo están? Son as 7 da tarde, aquí estamos os do A Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Sí, estamos na Televisión de Galicia, no programa gastronómico en directo que hai, porque non hai outro. Entón, tedes que estar aquí con todos e todas nós, porque hoxe imos facer receitas maravillosas e moi ricas. Por certo, como sempre digo, seguídenos en @voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque imos chamar a xente boa, a xente de calidade, a xente que sabe cociñar, non como a min. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Oh, hostia, que che pasou? Me regalou unha mão, é que piña así... Meca, fumo... É unha risa. Sempre pasaba. No, fumo xe oficio. Porque teño mala o pulso e vai esta, xa mos carallo. Pero que che fai no oficio no De darlle pulso? o mando. No, che vai porque facer claro, oficio no porque pulso? o mando da PlayStation cansa moito. Claro. Julius, que tal, como Un estás? turniqueo de piano. Moi ben, sin fisio, aquí me ves. Sin vicio. Bueno, ti tamén necesitas unhas frejas, Sí. Sí, fanche falta, Estás tamén... Vas a marderas ti. No, que non te toco ningún pau se te vou buscar Bueno, máis. o tema. O tema, di, o tema. Cun pau. Como estás, Begoña? Ocho de fregas cun Como pau. estás? Ah, mira. Moi ben, moi Sí. ben. Contenta, sí. Sí. O das fregas cun pau encantoume. É como imagino. A golpes. A ti, el a ti. El a mí. Bueno, señores, imos cociñar que é o que quere a xente da casa, que a ver que nos trae Cesario de Chantada. Hola, son Cesario de Chantada. Me encanta a carne, gustame carne de terneira, de polo, con palillos, a ver como a fan. A ver o que nos enseñan o xeiquín, claro. E mando un saludo a todo Galicia, e en especial a Chantada, que é a miña terra, para min é a mellor que hai. Vamos a dar un aplauso a Cesario de Chantada, que está con nós con a Voltas co Prato, a Televisión de Galicia. Pedíanos carne con palillo, dixo. Carne con escarbadento. O sea, Nos queremos creer que esto... Unha espetada, non? Espetada. Sí. Entendo que é carne espetada, o que quere. Sí. Se despois virá por aquí, tenemos que preguntar, pero nós vamos a interpretarlo así. Espetada, carne espetada. Xulio Mato, que vas facer? Carne picada espetada. Como carne picada, como a faz? Non se desfalla. Xa verás. Pero Eu vou dicir así. Carne picada Mira, espetada. teño carne picada, teño verdura, teño especias, teño tortillas, teño máis ervas e teño un yogur. Pois carne picada. Hasta aí podo ler. O sea, que está misterioso hoxe. Sí, Miñaches non misterioso. sei moi ben como explicarlo. Despois Non sabes como facelo desarrollo. porque seguro que non fixeches. Sí, o fixen. Non fixeches. Non fixen. Claro, non fixeches. Non soño. Xa sei eu que non fixeches. Non fixen, pero fijéime moito como se fai. En donde? Que esta receta que é de Instagram, de TikTok? É de Begoña Vázquez. Sí. Non, eu fixen unha vez, Vale, espera. É unha super receita, xa verás. Xa verás, que é unha pasada, Sí, queda moi guai. E ti que vas facer, entón? Eu vou facer unha espetada de polo. Bueno, Pero ao inferno. Vamos a levar a outro nivel. Sí, con aguardente. con aguardente. Con aguardente, sí. Vai ferverlo. Vai ferver. Ferve yo aí, sí. Enseña aí aguardente. Seña yo aguardiente, mira. A ver, Mira. que pon? Mira, ves? H2. Aguardente branca. Non ves? Branca. A ver, 40 grados, Pon aguardente, mira, H2O, aguardente Ardente. branca. Sí, Ardente, H2O ardente. Auga ardente. Ahí está, H2O 40 ardente. grados, 40 grados. Menos de eso non arde. Toma. Moi ben. Moi ben, pois, señoras e señores, vamos cociñar carne espetada. Por unha banda temos picada e por outra temos polo de Begoña Vázquez, así que marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos alá. A ver que é o que quero fazer. Te gusta el pollo? Claro que sí. Begoña, xa ven o entroido aí. Ven o entroido. Como está a xente de Ourense? Como está esa ourensanía? Está xente a full, a tope. Como está esa ourensanía aí polas vías? Eso é unha locura, Tes as venas cargadas ou non? Dentro oído, sempre. Claro. É que ali a xente, as navidades dá igual. Ali o importante é o entroido. Vale. A Navidad O sea, a xente... é un trámite que hai que pasar para que chegar chegue ao un entroido. truido. Sí. Moi ben. O resto dá igual. Están as venas dos ourensans e das ourensás a tope xa, A tope. xa ven aí. Cando empeza? Cando é que empeza? Xoves de comadres, O non? 5, no. no. Empeza o 5 con xobres de compadres. Ah, perdón, vale. Bueno, empezan os folios en laza xa este venres, Xa? Xa, Pois a estamos en tope. xene. Que non foi nunca un folión a laza, hai que ir ao folión a laza, Non podes morrer sin ir ao folión a É laza. que sabes que pasa? A min a xente que coñece de Ourense e das miles por aí non me invita. Pero invito teu, home. Falaba por ti. Podes vir, home.
Podes vir, eu deixo xeli, teño pañeiras para dormir así. Sí. En febreiro elía, en febreiro elía. En febreiro hai que vir. Pero, por exemplo, ti poderías facer esta receita no entroido para darlle á xente así rápido? Perfectamente, perfectamente. Vale, pois veña, como vai? Mira, vamos a facer unha mariñada, vale? Entonces, a mariñada, en que consiste? Neste caso, faltame un allo que teño aí debaixo, que o collo ahora, pero eso podemos botar despois. Vamoslle botar allo, cebola, pimentón, un pouco de viño, romeo, orego e tomiño. Vale. Millor sempre en erva fresca, pero ahora non temos, puxémoslle se seca. tiveres, Un pouco de prefiro botarlle pimenta, un pouco de pimenta, sal e un pouquiño de aceite. Isto vai ferver, É como un braseiro, é para que non pases frío. Isto... Entón, agora o que vamos facer? Para facer a mariñada, botamos o pimentón, así, romeo. Isto eu vou facelo o día anterior. Non como a min, como vou facer agora. Ti o que queres é deixar a carne xa como adubada, non? Claro, claro, iso queda moito mellor. Que gusto, Depois hai adobos que son máis secos e outros que son máis húmidos. Neste caso, pois temos un adobo que é un poquinho máis húmido. Botamos así un poquinho de aceite e vamos a engadir xa sal. Un poquinho máis. Moitos aromáticos. E pimenta. Non, porque levan tres ervas, que é romeo, tomillo e orego. O pimento doce moído. O pimento doce moído. A pimenta e xa está, nada máis. Bueno, leva bastante. Veña, a xente da casa que nos chame. O 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato que podedes chamar para o que queirades. Queredes falar con nós? Chamade ao Voltas co Prato. Queredes dicirlle a Begoña se ten algunha cama disponible na súa casa para o entroido? Chamade ao Voltas co Prato, porque aquí, ademais de cociñar, damos unha pensión. Nunca hai camas. Hai moitas palleiras. Palleiras. E ali hai xente, claro, a ver, que se metes todo o mundo en camas, está fastidiado. Imposible. E ademais repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co Prato da televisión das espetadas. Exacto. Mira, isto vou picar un pouquiño así. Vale, vas cortar cebola, non ten moita historia. Vou cortar tamén un pouquiño de allo e vou no triturar aquí. Se queres, para metelo aquí despois no adubo. Pero vale misturar todo para o adubo, non? Para o adubo, sí, moi sinxelo. Vamos con sinxelo, Xulio Mato, porque tamén hai que ver a receita de Begoña que está facendo Xulio Mato. Paselle a responsabilidade a ela, Xulio Mato vai facer unha Begoña, vai facer unha receita que xa fixo Begoña Vázquez en algún momento da súa vida. Vamos a ver o que sae. Vale. Bueno, carne picada. Xa teño aquí adobadiña, vale? Ten un ovo, ten un poquinho de allo en pó, orego, comiño... Explica, porque non se viu. E pimento doce moído, claro, por eso, pero tiña que ir adiantando un pouco. Allo en pó, perdón. Allo en pó, pimenta, comiño, orego e pimento doce moído. É un ovo. Para que amalgame. Amalgamar. Entón, é un poquinho de sal, mesturamos todo e xa temos aquí. Perfecto. Despois temos aquí unhas tortillas, un paquete de tortillas que o que facemos é quitámoslle os bordes, vale? Deixalas encadradas. E deixámolas cuadradas. Isto eu aproveitaría. Isto podémoslo fritir e temos uns nachos boísimos. Eu aproveito como con queixo. Tamén. É máis xamón, sabes? Faz así un... Sí, cociña elaborada que faz ti, non? Entón, mira, ahora vamos coller este recheo e vamos a ir cubrindo... É moitísimo. É moitísimo porque temos 6 tortillas solo, hai que meter uns 100 e pico 200 gramos en cada... Xa, pero quer dicir que vai levar un montón. Vai ser, home, claro, ten que ser. Comer hai que comer. Isto ten que ter carne por algún lado. Está a xente do público con unha cara que nunca viu isto, Home, nin eu tampouco, nunca via. Que é isto? Pero que vas facer con isto? Ti xa verás. Pero contame o que queres saber. Vamos a ir facendo capas. Vale. De tortilla. Como se fora un pastel. Efectivamente. Despois o que vamos a facer é trocealo, espetalo e vamos a cociñalo polo outro lado. Entendiche? A ver, original é ahora. Non sei o que vai sair dai. Bueno, eu penso que vai sair guai, A mí gustoume a proposta moito, Eu non sei se en Chantada verían isto, Eu non vira, Pero podemoslle preguntar ao convidado. Eso é unha boa idea. Veña, recibimos cun fortísimo aplauso a Cesario de Chantada. Un aplauso para él. Hola, Cesario. Hola, boas tardes. Benvido, por favor. Arrímate aquí adiante. Hombre, o amigo Xulio. Hola, Cesario, que tal? Benvido. Moi ben. A ver. É a segunda vez que te vexo, Sí, que é verdad. Cesario, ti querías carne con palillo, dixetes. Sí, claro. Porque hai dúas cousas que se comen con palillo en Galicia. A carne e o pulpo, outra cousa non. Claro, pero quere probar, home. Bueno, cos palillos é verdade de comer, tens razón. Vale. Pois mira, eu vouche facer uns Xulio, espetos... explica o que vas facer porque eu non entendo. Uns espetos de carne picada, Cesario. Estou facendo así diferentes capas, ves? Sí. Entón o que vamos facer despois é cortalo en cuadrados, vámonos espetar e vámonos facer
De momento ten boa pinta a cousa, sí. Home, si, ó, tampouco ten moita historia. No, de claro. momento. No, ten máis historia facer isto con queixo. Eu dixen para aproveitar. Claro, claro. Eu, Cesario, o que fago eu a cañotas nunca lle vale. No, Nunca lle parece suficiente. No, é que parece como unha lasaña, Xulio, mira, Sí. Sí. na tele parece como unha lasaña. Sí, a verdade é que a montaxe é parecida a unha lasaña, pero... Parece máis ben zorza, Oh, sí, Sí, verdad? Sí, porque ten pemento doce polo moído. pimento, claro. Ahora, vai estar buísmo porque é todo carne, eso, eh? Sí, isto ten moita carne. Son espetos Ves? de carne de verdad. Ves, un pouco de queixo, E eso dase pasado polo medio. Sí, vamos a intentalo, Sí, ó. vamos a intentar. eso, un pouco de queixo sí que lle quedaría ben tamén, Tamén. Vamos, pois claro que sí, seguro que sí. Que tipos de carne leva? Porque antes falan Este leva mitad de porco. porco, mitad de tenreira. Na máis, vale. Nada máis. Vale, vale. Podemos lle meter tamén polo, podemos facer solo con polos ou con terreira, como que iramos. Vale. Pero bueno, a mí gusta sempre facer mixto, porque... Pois, temos aquí, por parte de Xulio Mato, porco e tenreira, e Begoña Vázquez ten polo. Así que imos ver a Begoña, veña. A ver. Benvido, Cesario, que tal? Que tal? Como andamos? Moi ben. Pois todo ben, pero... A ti gusta o polo? Sí. Non lle bote moito sal, Non te sal non che vai? No, eu tiro a sosa. Ahora, sal non leva, ahora, do resto... No, pero eu tiro a sosa, Cesario. A É mellor composición... porque o sal sempre se lle Mima, pode mira, botar outra vez. Atención, Galicia, o adubo de Begoña. Mira, Atención a iso. daba para máis polo, pero só había 3 Veremos pechugas. a ver despois como sale, pero... Ou xa como sabe, vai pero... ser. A ver, Parece unha maravilloso. cousa algo rara. Fai outra vez, por favor. Riquísimo. Sabes que moita parte do gusto te mola na nariz. Correcto. Tú mira. Claro. Muy A mí, cheira. se alguén cheira mal, non me gusta, tens razón. Home, claro, pois igual que a comida. Sabes unha cousa curiosa, Cesario? Vai prender lume co aguardente, non sei que vai facer. Vai utilizar aguardente. Pero non nos quemará, Non sei. No, vou intentar que arde. A ver se é verdad que ten 40 grados. Non ten 40 grados, non arde. Ten que ter 40 grados. Ten que ter 40 grados. Onde vai botar a Se a aguardente? aguardiente de chantada, entonces é boa, Home, claro que sí. Non, pero ese de chantada dame que non é. Porque esta outra que venden así nos bares, Que se vai a arder todo. parece máis ben hai auga. Xa non é aguardente, verdad? Xa non é aguardente. Mira, vou cantar aguardente, vou na cantar neste caciño. que vaya Ui, con cantando. dosificador. Que clase de aguardente é eso? Con dosificador. Mire pa aí. Pois unha de curso legal. Curso legal, porque ten sello, e que non destilamos, Unha de curso legal. Nós non destilamos, Unha de curso legal. Se lle bota un poquinho de alcohol, claro que arde. A eso fui seguro. Pasa que bebela así... É mellor cantala sempre, igual que cando se fan os chouritos ao inferno. Mellor cantala porque Porque senón... é arde antes, claro. Claro. É igual que tamén se fas unha queimada. Sí. Se cantas o cantas que cantar o cacharro de barro, e cantar tamén un pouco aguardente, senón tardas un montón, non che Mentre levanta. valeiras eso, creo que Xulio Mato vai cortar. Sí. Ver como corte eso é un pouco interesante. É un pouco interesante. Arrímate. Mira, isto xa o temos. Mira. Aí... Agora Entón, vai para agora- unha lasaña. Mira, ahora vámoslo a partir en dous. Aí é bo o coitelo, Vai pasar de lasaña a espeto. Unha por En aquí. dous, non? Ah, vale. Buah, Xulio. Non, vámoslo a cortar Pero en non se máis. che vai ter facer... Pois vamos a intentar que non. Que faga un pouco de pegamento É a que- propia carne. É que hasta ti estás sorprendido con esta receita, eh? Si, xa che dixen que a min que me chamou a atención. Casi vale para matar o marrao. Sí. Ahora vamos poñer así. Xusto. Mira, queda como a zorza, pero enganchada con isto. E agora que Me vamos a hacer cacho, é vale. ensartar isto. Pero que disme, home, vai ser enorme eso. Eh? Vai ser enorme. No, pero non vai ser así, home. Ostras. Vamos a ir poñendo Pero- así. Pero que bonito. Vai ben, non? Sí. Mira que chulo, Claro. sí señor. Está. Despois valos cortar polo medio. Espera, que este foi torto. Valos cortar polo medio despois, non? Efectivamente. Ah, Claro, vale. entón agora facemos así. Ahora sí, Ahora vamos a meter este aquí. Atención, Atención, que está a E xente en agora Galicia que non vamos sabe que cortar. facer coa carne da matanza, pois temos unha Aí solución. está. Home. Mira, xa temos Mira, un. ves? Bueno. Oye, hai cousas que sempre ten que aprender. Verdad, Me verdad. cacha a mano. E ti crees que merece un aplauso? E agora... Home, claro. Vamos a dar un aplauso, vamos a dar un aplauso a Xulio Mato que merece. Claro que merece un aplauso. Vou ir marcando eses por se non me dá tempo, vale? Moi Despois ben. se dá tempo cortamos estes tamén. Sí, se non che dá tempo, se levo eu. Veña. Veña, perfecto. Vamos alá, Cesario.
quero que me digas cal das dúas receitas levarías ti para chantada para darlle esta... Hai xente de chantada, a Coruña, de Asturias no público hoxe véndonos. De Asturias, Sí, de Asturias. Cal levarías das dúas? A de Begoña, a de Xulio? Home, primeiro nós que probar, claro. Levaría as dúas. Tamén che digo unha cousa, a Begoña non lle dimos ningún tachán, ningún aplauso, agora síntome mal. No, non te sientas mal. Damos un aplauso. Home, que Veña, un aplauso para Begoña tamén. Amén. Eu tamén. Aquí se estaba eu sentindo un pouco máis. Levarías as dúas? Pues cheira aguardiente. Sí, levaría as dúas, sí, porque hai que Está probar de abrindo aquí a todo. aguardente. Cheira aguardiente. Cesario, vouche pedir que, mentre se me abren as ventas, vouche pedir que vais á zona de sufridor e despois chamamos, te vale? Moi ben. Veña, vamos a dar un aplauso a Cesario tamén, que está con nós con a volta do prato. Ben de chantada. Bueno, hoxe cociñamos petadas, un invento que pode parecer moderno, pero que realmente nos leva a botar a vista atrás moitos miles de anos, Seguramente as primeiras apareceron por necesidade. Había que ensartar as carnes en algún tipo de trebello para poder cociñalas directamente sobre o lume. E xa despois aquel invento foise versionando ata chegar aos nosos días. Agora hai tantas petadas como códigos postais, o sea que mirade se hai. Por exemplo, chámaselle anticucho. Pois se lle chamamos anticucho será pois típica peruana. E se ides ata a Amazonía, moito ollo, porque ali fan espetada de insectos, entre outras cousas. Se lle chaman moruna, será de carne moi especiada e seguramente esteamos no norte de África ou en Andalucía. E así ata o infinito e máis alá. Cada cultura incorporou o espeto e deulle o seu aquel particular, xusto como fan hoxe Xulio e Begoña. Contádenos cal os parece máis tentadora, como sempre falamos en @avoltascoprato. Está cheirando tanto ao gardente que quero ver como lle prende el lume Begoña. No, non lle podo prender lume, Está fervendo, xa me dá medo. Vou empezar a facer os espezos. Pero iso está... Mima, iso... É moito, Ule moitismo, Da ganas de botar un organar de E café. flipar co sabor, Ule xa verás. moitismo, É que faz unha queimada con eso, Un pouco de café, un pouco de azúcar, un pouco de... Unhas peles de limón e de laranxa, Sí, e ala. sí. Unha mazá. E di sapos, curuxes, mouchos e bruxes. Demos tragos e diaños. A mellor parte que é podres cañotas furadas. Lugar de vermes e alimañas. Bueno, mira, bueno, vamos a empezar xa a poñer os espezos. Oh, que Aí ben. vai. Ves, este é un adobo húmido que queda moi rico para as espetadas, vale? É un pouco... Non parece polo, pero é polo realmente, para a xente que está na casa. Sí. Pero sabes que parece como unha espetada así de entre oriental e tamén africana, sabes que as especian moitísimo, sempre espetadas. Nada que ver. Dache igual. Nada que ver. Pero Leva orégano, tomillo e romeu. É un pouco de... digo a apariencia. Non é. Vale, pois o que ti digas, Begoña. Pois vale, Begoña. No. Vale. Veña, fai a pregunta de concurso. Non o sei. Digo cheo. Sí. De que é o espeto que fai Begoña? A ver, dime tú, sábelo. De polo. De que é o espeto que fai Begoña? De polo con aguardente. De polo con aguardente. 664-483419, chamada a voltas co prato, 50 eurillos en xogo. E podedes, ademais, saudar a mellor cociñeira galega do 2024 e 25, porque non Un houve cacho concurso. do 25. Un cacho do 25. Un cacho solo. Así O que- resto xa non son. Xa Fixados, está. E como Begoña non lle quere prender lume ao aguardente, Non lle podo prender porque ainda eu avísote, non ves que teño que hai que facer primeiro o polo. Vale. O polo hai que facelo ben. e despois remátalo aí, non? Si, depois rematámoslo aí. Pois veña, vamos con Xulio Mato, porque xa está facendo a súa lasaña reconvertida en espeto. Non é lasaña. Xa, eu chamo de lasaña. Pareces, sabes que parece máis? Un kebab. Mira, aquí teño. Atendo. De más, Entón, Mira, vamos a ver, vámonos mover, mira. mira como se fai, faise ben, Faixe guai. Mira, aquí teño derretido neste caciño. Manteiga. Teño derretido manteiga, Home. allo e perixil, vale? Entón, ahora o que vamos facendo é, vámonos girando e vámonos chopando, ben? Eso estou salivando, que isto Eu está estou buenísimo. salivando, Manteiga, allo e perixil, vale? E vamos dando polas catro E a caras. ti canto costa alquilarte? A mí non costa nada, eu son gratis. Sí? Para ti é gratis. Porque Para ti é gratis, como estás inútil dunha man. un alugar de Xulio Mato durante unha semana na eso é. casa... Cuidado, Eu quero o meu sofá tamén, No, hai un sofá para ti, además é grande, un cheslón Perfecto, destes. perfecto. Cheslón, eu Un quero cheslón cheslón. destes. Ti podes te botar ali, Se non vale un puff, Tamén Mira, hai pues puff. ahora vámonos girando outra vez, ves? Aí xa empezado a dorar. wow.
Guau. Oye, receitas chulísimas para empezar a semana, ¿eh? ¿Verdad? Hombre, claro. Muy chulas. Hay que empezar, vamos a poner este por este lado, senón non nos colle. Como hule, Ahora xa me marchou o olor todo agua da aguardente aquí. Hombre, ostras, que o aguardiente chorá moitísimo, Qué pasada. Teño que repartir cartos con Begoña. Pues dalle, veña. Veña, por aquí. Y... Caray. Hacia Begoña. Ahí Ahí está. vou. Imos a Ourense. Milagros, ¿qué tal? Boa tarde. Boa tarde. ¿Cómo está? andáis? ¿Cómo estás ti? Traballadores, precioso, o programa é unha pasada. Hola, Milagros, que Hombre, dá un tal? aplauso a Milagros. Que Hola, guapa. Gracias, Milagros. Así da gusto. Así empezamos o lunes É con unha enerxía. maravilla, eh? Con enerxía. Sí. Son de unha pasada. Bueno, moitas gracias. Bueno, eles intentan, eu estou aquí. Posto por Enhorabuena polo programa, que maravilloso. Moitas gracias, de Véxonos verdade. todas as tardes. Moitas gracias, de Moitas verdade, gracias, Milagros. Eres de Ourense, capital. De Ourense. Teño o primeiro libro que tuve que encargalo e que a librería foi do primeiro que collí. Toma. Sí, señor. O libro da Volta Escoprato. Moi ben. Moi ben. Sí, Outro aplauso para Milagros. Outro aplauso para Milagros. Veña. Moi ben. Bueno, Milagros, pois quero que me digas por 50 euriños de que é a espetada que fai hoxe Begoña Vázquez. De polo, Moi ben. Leva outra cousa tamén. dime, con aguardiente. Aí está. Aguardente. Moi ben, Milagros. Outro aplauso para Milagros. Vamos alá. Estamos facendo moita gimnasia. Vamos a Hoxe. cantar eso. Mira, eu vou no acompañar dunhos tomatiños que os vamos a poñer aí que facer agora. Moi ben. Un pouquiño de pan relado que lle queda moi ben. Milagro, mandamosche un bico enorme e moitísimos parabéns polos 50 euros, vale? Gracias. Veña, un bico. Chao, chao. Gracias. Boa No, tarde. teño. Chao, chao. Boa tarde para ti Teño. tamén. Chao. Que maravilla a xente de Vamos Ourense. alá. Buah. Ve ao forno. Vai outra vez, por favor. Mira, ao forno. teño o recipiente quente para que non se me baixe a temperatura do aguardente. Vale. Carajo. Entón, vas a prender lumore. Sí. Atención. Vou cantar ben e vou espera. É que teño... Quero que me prenda ben. Teño que... Escoita unha cousa. Teño que baixar as luces. Se queres baixe, a saber se sale. Eu, si queres, pídolle aos compañeros que baixen as luces. Estou un si sale, Se non sale tamén, vai Cando ben. estés lista. Estou. Agora vou verter aí aguardente. A cociña en directo na televisión de Galicia, señoras e señores. Atención, baixamos luces porque Begoña Vázquez vai prender lume. Vamos alá. Espera que é a izquierda, O aroma definitivo, Veña, o vai, olor, Leo. Galicia inteira, mirando cho. para Begoña Vázquez. Que Falta anda? Begoña. Aí vai! Vai. Augardente en directo. Mira, Uau! que vai arder, ainda vai arder a chirma. Espectáculo de sabor no Volta Escoprato, Estamos vendo unha espetada dentro dun plató de televisión ardendo. Ardendo, sí. Isto non se debe Ardendo. facer solamente baixo a supervisión dun adulto. Menos mal que está Mira, Xulio entón, para tomar demais. rematamos de facela. Uau! Aí, rematamos de facela un pouco no aguardente. Uau! Aí Que vai. pasada, Bego. Sí. Isto queda Que pasa? riquísimo, Pero iso botar dentro un cachazo, se deixas, non? Claro, tamén o polo non está moi feito, sabes? Claro. Entonces, ben. fai moi ben. Así, varlle dando voltiñas e así, ves? Xa se vai facendo el sol. Bueno, estamos a luns casi venres, Porque Madre mía. isto é como estar nun venres. Veña, vamos levantar as luces. Menuda vamos queimada. levantar as luces e vamos deixar que remate aí Begoña co seu lume infernal. Vamos deixar aí. Imos con Xulio Mari. Veña. Bueno, esto casi está, Mira, e como está isto tamén, Como está isto? Mira que pintaza, Eso acaso temos. Se acaso temos, Espetada de carne Vamos a deixar picada. que se Recordamos faga que un leva pouco dous tipos de carne. Porco e tenreira. Que o Esto- fixo con unhas tortillas. Esto axudámonos de vez en cando, ven cunha tapa ou ven tapando cunha tixola, Sí. vale? Para que se nos faga ben por dentro. Empezou sendo unha lasaña, Empezouse, parecía unha lasaña. Parecía unha lasaña. Ah, mira, témolo aquí, ves? Témolo Parecía aí. unha lasaña, pero ahora no. Ahora é unha espetada de carne, de dous espetada tipos. super divertida, ademais, é moi diferente. É moi fácil de facer, Bueno, pero verdad? vamos a facer un acompañamento chachi, vale? Pa mollar. Para mollar. Ostras, Claro. como estás? Mira, temos aí. Isto ben o podemos triturar, para min gústame picalo, solo picadiño, vale? Temos 2 piparras, un dente de allo, cilantro e perexil. Vale. Entón vamos picar todo, vámonos mesturar con este, isto vamos a apagar xa. Sí, pois Vámonos senón mesturar igual. con este yogur, un chisquiño de sal tamén e un poquinho de zume de limón. Se vai ser como unha salsiña pa mollar, acompañar e... Claro, é para dar e para dentro. Mira, zume de medio limón.
Isto xa parece, dan ganas de que é sábado, pero de brao. Eu estou un sábado de brao, sí, Home, sí. claro, isto é sábado de brao. Isto quero que saiba a xente, a señora Televisión de Galicia ten que saber que isto nunhas badaladas queda moi ben. Isto é, mira, 12 badaladas, 12 espetadas. 12 espetadas. Non xa o temos. Xa o temos. Sí. Begoña, ven aquí. É que estamos emocionados. E 12 salsas diferentes. 12 salsas. E somos capaz de dar 4 badaladas cada un. Ton. 4 por 3. 12. 12. Ton, así, E cañón, Doce o presentador espectaculares. que dé os cuartos tamén. Veña, mentre remata Xulio Pues Mato eso, con súa todo salsa, picadiño e ala. imos con Cesario de Chantada, imos co público do A Voltas co Prato. Arrancamos. Vamos alá, Cesario, como estás? Ben, moi ben. Ai, vas comer, están dicindo por aí. Como vai estar? Vai comer. Escoita, de outra vez cheguei a Chegaste outra vez, Chantada, claro, sí. claro. El díame que ven estaba a tortilla. Puxeche te di morado, claro. Bueno. Non te preguntábanme por as cousas. Mira, estánse vendo os dous aí, o de Xulio, o de Begoña que ainda está ardendo. Ti vas a ser un privilexiado, porque está a xente na casa. A xente na casa agora mesmo non che quere ben. Sí. E máis, nós que comemos hoxe ás 12 da mañá, me cago en hora. Ahora é hora de... Xa casi ao almorzo de mañá. Claro. Vamos facer unha votación porque está a xente aquí un pouco impaciente. Entendo que hai xente que quere probar tamén. E a pregunta vai ser a seguinte: os que pensen que o de Xulio Mato vai estar máis bo que levanta a mao. Os que pensen que a espetada de Xulio Mato vai estar máis boa que levanten a mao. Bueno, pouca confianza en Xulio Mato, Pouca confianza en Xulio Mato. Vai a ver. E os que creen que o de Begoña Vázquez vai estar máis bo que levanten a mao. Ostras. Bueno. Vai estar aí, Vai estar aí. Eu creo que foron un pouco costoulle levantar con Xuli, pero ao final levantaron, Non sei. Vámoslo ver de cerca. Venga, vamos para lá, un aplauso para Cesario, que está connosco. Vamos. Dale, tira. Con Xulio Mato, do lado de Xulio. Bueno, pues vamos aquí. Ponte aí. Bueno, Cesario, pues vamos allá. Mira, aquí teño a salsiña, mira que ben quedou tamén. Pero vamos a sacar, a ver se naliamos. Mira que vos espetos, Ten boa pinta, moi ben. Penso que sí, Vou facer unha pregunta de concurso que ten que ver coa espetada de Xulio Mato. De que é a espetada de Xulio Mato? De porco e polo. Mira, xa o sabe O sea, de xente. porco e tenreira, perdón. Xa o sabe xente, Menos mal Sabe que mellor está xente de que vos, ti. eso dixen mal. De porco e de tenreira. terreira. Eso. Carne picada vale, non sei. Ou carne picada e tortillas tamén. Tamén nos vale. 664-4834-9, chamade 50 euriños en xogo. Está listo o prato de Xulio Mato, así que lle damos o último aplauso do día de hoxe para don Xulio. Moitas gracias. Vamos verlo de verlo. Oye, que este gusta máis. Bueno, aquí está ainda, mira. Este jardendo, Este este jardendo. Entón podemos nos deixar ainda, os outros xa os teñen platos. Pero se che seca Veches que moi. aqueles xa están máis morenos, non? Mira. Va la corriente para Xa o moller, queimada, Non se che seca moito, ben. Que vais a secar, non? No, que... Eso é unha maravilla. Despois ainda podes facer a queimada con eso, Sí, perfectamente. Botelha de azúcar. Pois Begoña Vázquez tamén rematou a súa receita, así que evidentemente tamén lle damos un aplauso a Begoña Vázquez. Moitas gracias. Moi ben. Vamos probar, Cesario. Veña, pasa para ali. Aí come. Aí no cabeceiro da mesa. Bueno, pois alá vamos. Cesario de Chantada, ben do folión de carro directamente. Ou do viño. De onde ves? Falta o viño. Xa, pero estas horas... Sí, ti sabes que nós somos el líder. Non, xa sei, que tedes unha festa do viño bastante interesante. Sí. Moi ben. Veña, Cesario, cando queiras podes ir probando as dúas receitas, tanto a de Xulio Mato como a de Begoña Vázquez. Vai probando aí. Vai dando. E nós repartimos cartiños para a xente que está na casa. Atención, imos a Redondela. Susana, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Moi ben, aquí que tardeando cos meus pais de lunes. Bueno, pois dalles un bico da nosa parte tamén, a teus pais. Darello. Veña, por 50 euriños quero que me digas de que é a espetada de don Xulio Mato. De porco e terreira. Aí está, 50 euriños que van para Redondela. Ben. Moitas gracias. Nada, gracias a ti. Dígame. Mira, unha cousa. Dígame. Os tres máis guapos da televisión de Galicia quero vervos nas badaladas. ¡Ay! ¡Que nos quede ver las baladas! Muy bien. Bueno, pues si... Bico moi grande. Bueno, pues si coñeces... Imagina estes corpos con smoking. Si coñeces aos xefes, chamos. Un bico grande, gracias por chamar.
Hasta luego. Chao, chao. Gracias. Aí está. Moi ben, Susana de Redondela. Isto sí que está a campaña xa. A campaña está montada. Veña, vamos alá. Cesario de Chamtada, despois de probar as dúas receitas directamente desde o folión de carros, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Mira, hoxe teño que dar o voto aquí a Xulio. A Xulio Mato, aí está. Porque... Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade con Hora Galega. Vémonos mañán con máis receitas no voltas co prato e ás 10 a penaltis na Radio Galega. Chao.